E aquí estamos nunha nova edición da Trencha, hoxe co candidato do Partido Socialista á alcaldía de Valdodubra, Diego Luís Díaz Méndez. Moi bons días. Moi bons días, José Manuel, moitas gracias por, unha vez máis, invitarnos a este espazo. Unha vez na miña vida dixenme o nome, entón xa creo que arrancamos ben. Sí. Diego, que ti estrenaste en política fai 4 anos, a verdade que os resultados para o Partido Socialista foron, se pode dicir, que cando menos vos. Como foi a tua experiencia? Que balance nos podes facer desta legislatura no Valdodubra? Bueno, pois efectivamente eu considero que os resultados do Partido Socialista hai 4 anos foron, sin dúbida, uns resultados moi exitosos. Non tiñamos representación na corporación municipal naquel momento e conseguimos colocarnos como terceira forza política con un resultado que xa digo que eu creo que pois foi moi bo. Ademais nun escenario político que estaba totalmente, que está a día de hoxe totalmente dividido, con moitos partidos en escena, e ao final acabou gobernando un tripartito da segunda forza, da cuarta e da quinta forza política, non? O PP, Terra Galega e os independentes. A miña experiencia, lóxicamente, como concelleiro do meu pobo é pois moi positiva, ali onde me colocaron e onde me elixiron os veciños, non? Neste caso, pois facendo o traballo da oposición, pero servir a túa xente é algo, pois xa digo, tremendamente gratificante en calquera dos casos. Entón, pois por esa parte eu estou moi satisfeito polo traballo realizado, tanto por min como pola miña compañeira Tania Barcia, tamén concelleira. E a partir de aí, pois, o balance que facemos do mandato, pois, lóxicamente, foi un mandato diferente, marcado por unha pandemia que non podemos esquecer, e que a nivel de xestión, pois, pola nosa parte, pola parte do Partido Socialista, esperaba un pouquiño máis, non? Creemos, unha vez rematado prácticamente o mandato, a falta de 20 días para as novas eleccións municipais, creemos que habría outro xeito de gobernar, un xeito pois máis moderno, máis actualizado, e, sin embargo, atopámonos con un Partido Popular, con unha Terra Galega, con un concelleiro independente, que apostaron polas recetas, pois xa digo, de hai 30 anos. Consideramos que Valdodubra merece máis e consideramos que as cousas se poden facer de outro xeito diferente. Non é, a min non me gusta personalmente incidir naquelas cuestións negativas, que tamén as hai, e que se poden destacar e que, se queres, profundizamos, pero sí que prefiero, a partir da hora que entramos nunha campaña electoral, pois falar de propostas e, sobre todo, o que creemos que é totalmente necesario, de novos xeitos de gobernar, de ser capaces de levar a Valdodubra ao século XXI e de non cometer eses erros que sí que se cometeron e que se poden enumerar facilmente. Diego, algún exemplo polo que este goberno, que poida justificar que este goberno suspenda? Totalmente. Desde o noso punto de vista, pois un exemplo claro é que sempre os socialistas sacamos a colación, pois é, por exemplo, a falta de ter uns orzamentos anuais. As dubresas e os dubreses demoslle normalidade a ter un orzamento para 8 anos. É dicir, este goberno colleu un concello que estaba sin orzamentos desde o ano 2015, con todo o que se implica, que un concello non teña presupostos municipais en 4 anos é grave, pero que nos próximos 4 anos, é dicir, no que foi a duración deste mandato, que tan só foran capaces de aprobar tan só un orzamento, entendemos que reviste exactamente a mesma gravidade co que eso conleva. Esa é unha das mostras que a nós nos impide poder aprobar pois a xestión deste goberno liderado polo PP, pero como esas moitas cuestións máis. Non podemos normalizar, nin podemos dar por válido que un goberno municipal pois non sea capaz de xestionar para que o que é os seus traballadores cobren a súa nómina en plazo, que os traballadores teñen que esperar ata un mes para cobrar unha nómina con eses atrasos, parecenos algo que, pois, desde logo, non é comprensible, mentras que o que era o alcalde e diferentes persoas do grupo do goberno estaban nun viaxe para facer, pois, un acordo con un pobo de Italia. Por último, unha das cuestións que se poden enumerar, pois, é, por exemplo, pois a cuestión que xa sinalamos no seu momento, que foi a pérdida de subvencións, non? Que
este Concello executase unha obra para a cal había unha subvención de 120.000 euros por parte da Xunta de Galicia para a ampliación do que era a depuradora que daría servicio ao futuro polígono, e por non ter executado esa obra nos plazos que estaban establecidos na convocatoria, algo que era coñecido por todos, pois por iso o Concello tuvo que pagar dos seus propios bolsillos, do peto de todas as dubresas e de todos os dubreses, nada máis e nada menos que 120.000 euros, que poderían ser destinados pois, a outros servicios ou a outras inversións tanto ou máis necesarias que esa, non? Outra das cuestións que me gustaría destacar, que non me podo olvidar, porque realmente é o que, ao final, unha persona ou un grupo de persoas cando goberna pode se equivocar, pode acertar nunhas ocasións, pode fallar noutras, pero o que máis botei en falta pois foron cuestións que non eran tanto de xestión ou cuestións que foran económicamente posibles ou non, pero sí que botei en falta esa capacidade de chegar a acordos coa oposición, non? Ao final, o Partido Popular entendiuse con Terra Galega co concelleiro independente, pasaron o rodillo duramente e non foron quen de chegar a tan só un acordo en todo o que foi de mandato. Eu creo que temos que aspirar nun concello como o noso a ser capaces de entendernos, a ser capaces de buscar acordos que ao final sexan reforzados por todos os grupos da corporación, porque van a salir acordos moito mellores que se son decididos por unha persona ou por un par de personas de toda a corporación. Con todas esas cuestións nas que xa digo, non é no que queremos basar esta campaña electoral, senón nas propostas que queremos lanzar para as dubresas e para os dubreses, pois con esas cuestións sí é certo que non podemos dar por aprobada a xestión do Partido Popular e, polo tanto, consideramos que o balance é moi mellorable. Diego, se o povo pois escolle que ti seas o próximo alcalde de Val do Dubra, para ti, dime unha ou dúas cuestións que crees que serían prioritarias e que deberían estar na cabeza da túa xenda política. Bueno, principalmente eu estou convencido que as dubresas e os dubreses van apostar pola nosa formación para liderar os próximos 4 anos Val do Dubra. O sea que tanto eu como o meu equipo nas diferentes reunións que mantivamos temos bastante claro cales son as primeiras cuestións que teríamos que atender. Lóxicamente, cando un toma as rendas dunha administración, pois é complexo poñerse ao día, pero si é certo que hai cousas que non poden esperar nin un minuto máis. Para min, a primeira medida, creo que a que tería que facer calquera persona que ostenta a alcaldía, se volve a repetir o alcalde José Manuel Varela ou o exalcalde Antonio Negreira ou eu, ou calquer outro dos candidatos que así se presenta, pois eu creo que hai que manter unha primeira xuntanza co personal municipal para poder chegar a un acordo de mínimos que permita poñerse a traballar, digamos, con ese acordo no que se establezan pois esas funcións que lle corresponde a cada traballador ou a cada traballadora, porque entendemos esencial que a xente que se achega ao Concello para solucionar os seus trámites teña que ser pois axeitadamente atendida. Entendemos igualmente que as traballadoras e os traballadores teñen que ser respetados. Entonces, partindo desa base de ter ese acordo, xa digo eu chamolle ese acordo de mínimos, para poder empezar a camiñar, non é unha cuestión que se vai a solucionar nunha sola reunión, pero si é certo que establecer esas bases ao final de confianza e de respeto que eu creo que neste momento están dañadas, sería a primeira medida que levaría a cabo, porque, xa digo, ao final é beneficio para os traballadores, pero sobre todo é para a xente, para as nosas veciñas, para os nosos veciños que se achegan á administración local, que é a máis cercana a solucionar as cuestións que teñen que facer ante o propio Concello. Eso é a prioridade máxima, eu creo. Xa por enumerar algunha cuestión máis concreta, é que
que sí que me gustaría facer en canto chegásemos á alcaldía, pois sería, pois, por exemplo, encargar ese estudio de viabilidade do polígono, ese estudio que nos permita saber como facer máis atractivo o polígono, cal ten que ser o xeito no que se poida xestionar o futuro polígono industrial, porque a día de hoxe estamos un pouco a cegas, creo eu, ou polo menos o goberno local non foi quen de darnos unha resposta máis alá de esa intención de facer un polígono industrial, que é unha intención que, por outra parte, leva en riba da mesa tantos anos como os que teño eu, casi. O sea que si apostamos e si queremos e si comprometemos o chan industrial de Val do Dubra, pero tamén é verdade que queremos que haxa seriedade, que queremos facer atractivo ese suelo industrial e si imos a ter un espacio para medio centenar de empresas, que non sabemos se é exagerado ou non, saber, polo menos, que tipo de solicitudes imos a ter nun inicio, cal vai a ser ese precio, como se vai a xestionar determinadas cuestións que a día de hoxe o Grupo Socialista descoñece. Habería moitísimas cousas que atender, pero con esas dúas, tendendo a man a todos os grupos da oposición para traballar conxuntamente polas veciñas e polos veciños, sería cos que me quedaría. Intuyo que terás un programa electoral bastante completiño. Temos un programa electoral tan completo que tuvamos que recortalo para que o partido non o pudese publicar. Entón tivemos que facer un refundido, estamos vendo como poder facer chegar o que é o programa completo á xente para que lle conste, chegaremos ás parroquias para explicalo. De todos modos, nos digamos que a previsión inicial e o primeiro programa concretábase en 60 medidas para un Val do Dubra mellor. Eran medidas que son medidas, porque xa digo, tivemos que reducilo un pouquiño, pero bueno, mantivemos un pouco a esencia de todo o que queremos facer. Son medidas concretas e son medidas que son realizables, que pretenden facer a vida da nosa xente un pouquiño mellor, e con eso é co que queremos empezar a traballar despois do día 28 de maio. O que é, pois, un feito que agora chegas a estes comicios con un pouco máis de experiencia, non? Porque na anterior legislatura, corríxeme se me equivoco, foi todo un pouco así apurado, non? Sí, bueno, a miña candidatura é a candidatura do Partido Socialista, hai 4 anos, fraguouse en moi pouquiños meses. Eu levo vinculado ao Partido Socialista desde que, bueno, militando desde que teño os 18 anos, e porque non se podía antes, pero realmente en política levo toda a miña vida desde que teño uso de razón, pero a candidatura, digamos que se estructurou desde aqueles inicios do ano 2019 para chegar a maio, xa digo, acabando un resultado moi positivo. Lóxicamente un gana experiencia estando no propio salón de plenos como concelleiro e ao servicio da súa xente, e tamén, bueno, pois por sorte, gracias ao traballo no que desenvolvo a diario, non, tamén como responsable no gabinete dun concello da comarca, como é o Concello de Ames, con, pois digamos, con unha labor que cada día é máis e máis grande, porque é un concello que parece un transatlántico de toda a actividade que ten. Entón, lóxicamente, teño moitísima máis experiencia. Eu teño unha formación, dediqueime pois ao que é a administración local, o que foi a miña vida laboral ata o momento, prácticamente na súa totalidade. Entendo que teño a experiencia e a formación suficiente para encarar o que é o próximo mandato como alcalde de Val do Dubra. E como podemos resumir ese equipo de mulleres e homes que te acompañan na candidatura? Pois mira, pese a que hai 4 anos, como che decía, foi unha cousa que foi feita rápido, un Partido Socialista de Val do Dubra que foi prácticamente unha nova versión do Partido Socialista, unha versión moi miña, porque era xente da miña confianza que naquele momento lle pedín que se sumase a cegas a un proxecto que non tiña absolutamente nada. Tiñame a min como candidato, houve que construir esa lista, pero non tiñamos nada demostrado. Resultou ser un equipo maravilloso, un equipo de xente que eu entendo, xente
xoven, dunha idade, a media da nosa candidatura naquel momento era un poquinho mellor máis xoven, agora sube un poquinho máis esa media idade, pero anda rondando os 40 e pico anos. Son xente preparada para, xa digo, sobre todo, non hai que mirar ao final as listas no que son os tramos das persoas que teñen posibilidades de entrar como concelleiras e como concelleiros, pois é unha candidatura desde o meu punto de vista moi boa, tanto pola implicación, non, no tecido asociativo, por exemplo, cunha das incorporacións como é Carmen Vilacova, que é presidenta da Asociación de Teatro aquí en Santa Comba e tamén vicepresidenta dunha asociación en Valdedubra, coa miña compañeira Tania tamén, pois que lóxicamente é unha persona da miña máxima confianza, con estudos en contabilidade e demais. Carmen, como decía, que é unha das persoas que me acompaña como terceira, pois é mestra nunha escola infantil, é moi involucrada no mundo da cultura. Despois, no número 4, pois Raquel, unha persona que ten tamén pois unha formación en contratación pública e que se dedica a este sector. No número 5 está David, que é un enseñeiro de Montes. Son persoas, teño algún que outro empresario, xente pois, das aldeas que desde logo que a min pareceme que fan unha moi boa equipa no seu conxunto, que son mostra das dubreses e dos dubreses e que desde logo están preparados, e estamos eu como cabeza de lista, como candidato a alcaldía, pois para asumir ese reto. Sinteste máis apoiado, sinteste máis querido, que foi 4 anos, sintes que hai un maior apoio a todas as propostas? Bueno, teño que decir que sempre me sentín moi querido pola miña xente, pola xente que me coñece principalmente, as cousas como son, independientemente de que te poidan votar ou non te poidan votar. Os resultados electorales, se traducimos a votos, están aí, que foron resultados moi bons, tendo ao mellor un índice de coñecemento que hoxe é maior. Creo que o respaldo da nosa candidatura vai a ser maior. Cando un se presenta a unhas eleccións, eu creo que sinte cando leva ese vento que o empuxa ou cando non o ten. E, lóxicamente, eu nestas eleccións conto con ese aire a favor, conto con ese aire que me empuxa, síntome respaldado, sinto que as nosas propostas e, sobre todo, o noso xeito de facer política é un xeito de facer política que é recoñecido pola veciñanza, porque intentamos, xa digo, facer propostas. Lóxicamente, cando un está na oposición ten que destacar aquelas cuestións que están mal feitas, e esa é a nosa función, e esa é a nosa responsabilidade, a través dos diferentes medios, tanto nos plenos, achegándose a administracións superiores. Temos que en determinadas ocasións pois facer esa labor crítica, pero dentro desa labor crítica ten que haber tamén unha parte que sea constructiva, non? Entón, sí que creo que somos capaces, que fomos capaces durante estes 4 anos, é algo do que eu estou orgulloso de ter, de darlle aos nosos veciños poucos problemas a nivel político. Centrar o debate onde había que centrar, que eran nos plenos municipais, lóxicamente cando había que denunciar algo ante os medios de comunicación facelo, pero ser capaces de deixar aí o debate, porque ao final, pois xa digo, somos un concello de 3.800 personas, temos que aspirar a entendernos, e a min o que me gustaría, non? Que moitos dos acordos pois pudesen salir polo diálogo, que antes de tomar pois, calquera decisión, mesmo que poda ser o plan de obras e servizos, a calquera outra cuestión, non? Como pode ser unha visita institucional, pois que pase por ese entendemento, que pase por esa descolgar o teléfono, facer unha chamada, que foi algo que tristemente, pois nestes 4 anos, pois ao principio quíxose facer, pero despois desconocemos por qué, digamos que se nos apartou a un lado. Que como alcalde sería distinto o teu trato coa oposición? Sí, totalmente. Non me cabe a menor das dúdas, vamos. A miña man e a miña porta estaría sempre aberta para atender a calquer membro da corporación, e máis, non só esa disponibilidade para que accedesen a min, sino eu buscar eses acordos. A min pareceme moi sano poder falar. Creo que saímos todos beneficiados. A oposición creo que queda moi satisfeita de poder incorporar ou de poder ser escoitada,
eu non teño ninguna dúbida de que o meu trato coa oposición, pois, lóxicamente, sería outro totalmente diferente. Diego, eu dochas gracias por atenderme. Me gustaría rematar pois deixando un espacio, porque este vídeo supoño que tamén o verán veciños e veciñas que o 28 de maio terán ese dereito a votar e a expresar a súa opinión. Non sei que podes dicirte esa xente toda que che pode chegar a ver. Pois simplemente, a estas alturas, nas cales ainda non se pode pedir o voto, lóxicamente, decir que enfrontámonos a unhas eleccións que son moi importantes, que a xente acuda ás xuntanzas, que os diferentes partidos que nos presentamos ás eleccións, que acudan a escoitar as propostas que temos, que acudan para saber cal é a situación do Concello de Valdedubra, e que despois, pois, que cando vayan a votar o fagan en total liberdade. Ao final, as eleccións son moi sanas e teñen a capacidade de colocar no posto de mando aquelas persoas que a xente decide, non? Entón, simplemente que presten moita atención a estas eleccións municipais, que se acheguen a escoitarnos, que ao final, pois, eu creo que merece a pena facer esa reflexión, non? Ese día que é a xornada de reflexión, pararse un pouquiño, analizar cales son as diferentes alternativas que hai. Eu creo que, lóxicamente, a alternativa que eu encabezo é a única alternativa que pode darlle ese cambio, ese novo modelo de xestión, esa modernización do Concello, poñer a Valdedubra no mapa e darlle, pois, ese toque diferente. Eu creo que é a que lidero eu, a do Partido Socialista de Valdedubra, e por eso estamos a traballar xa por un Valdedubra mellor. Moitas gracias.